A situación en Galicia é mellor que a de case todas as unidades autónomas e para que isto poida continuar sendo así, debemos continuar co esforzo de prevención, que como saben, non nos podemos relaxar aínda. Eh, nestas, nesta, nesta liña quero volver a agradecer, como dicía, o comportamento da población en xeral, pero tamén dos sanitarios, tanto da atención primaria como os dos servizos hospitalarios e, por suposto, os servizos de medicina preventiva e as xefaturas territoriais, toda a estrutura de seguimento dos casos e, por suposto, tamén os integrantes do comité clínico, que semanalmente, fóra das súas horas de traballo, fan un esforzo por analizar e, con rigor a situación de galicia co único fin de protexer os galegos e as galegas e nos fan as propostas, nese sentido, axeitadas. Agora mesmo temos unha incidencia acumulada a 14 días que representa menos da metade da media española. A nosa incidencia é de 75,3, cando a última vez que comparecín era de 201, polo que os esforzos dan os seus oitos como se ve. Estas cifras non serían importantes se non as trasladamos á vida dos galegos. Esa menor incidencia tradúcese en menos contagios, menos enfermos e, polo tanto, menos falecementos. Unha das, das cifras máis importantes é a tasa de mortalidade. Ainda que non nos podemos deixar de lamentar de cada unha desas vidas das galegas e galegos que nos deixaron como consecuencia da pandemia, eses casi ou exactamente 2.369 galegos e galegas que faleceron, aos que, por suposto, trasladamos o máximo respeto e agarimo aos seus familiares achegados, decía que, eh, ao pesar deste, deste número de falecidos, No menos importantes son todas aquelas persoas a que o traballo dos nosos sanitarios conseguiron salvar. Galicia a comunidade autónoma con menor taxa de mortalidade dende que dura a pandemia na península, 85,2 casos por mil habitantes. Fixámonos un novo obxectivo, que é o de poñer unha proba PCR á disposición dos galegos sempre que o precisen. Por iso queremos estender a toda Galicia o convenio que asinamos inicialmente co Colexio Oficial de Farmacéuticos de Pontevedra, vamos a renovar ese convenio con eles e tamén vamos a desenvolvelo para o Colexio da Coruña e tamén xa están os contratos iniciados co de Ourense e Lugo para a toda da Comunidade Autónoma. Deste xeito, os galegos poderán acudir á súa farmacia para solicitar unha proba PCR de saliva que se procesará despois por método de pooling, como se saben e levarán ese material ao seu domicilio, farán eles o autorresisto e o entregarán ao día seguinte na mesma oficina de farmacia, onde se tramitará esa recepción e se remitirá ao laboratorio de referencia onde se vai a analizar. Queremos que deste xeito os cidadáns poderán ter unha prova a súa disposición, que, que se asía o precisa, e os resultados que se obterán contarán con todas as garantías do sistema sanitario galego. Respecto ao proceso da vacinación, ao avance do Plan Galego de Vacinación, os resultados podenos comprobar vostedes no informe que diariamente publica o Ministerio de Sanidade. Oxe, Galicia ten unha porcentaxe de doses administradas do 93,2% das que recibiu. Somos a segunda comunidade autónoma, segundo as doses administradas, só por debaixo de Extremadura e a cidade autónoma de Ceuta. A prioridade do goberno galego foron en todo momento as persoas máis vulnerables fronte á pandemia, os nosos maiores, especialmente, como saben, os usuarios das residencias e tamén o noso persoal sanitario de primeira liña. Oxe, temos vacinado, como decía, a totalidade dos residentes. Fai meses eh, avanzaba nunha pregunta neste Parlamento que os resultados xa se comenzaban a ver cando na curva de contagios e de ingresos hospitalarios se vislumbraba este descenso. Eses resultados definitivos vémolos dende fai 21 días, cando deixaron de contabilizarse contagios entre os usuarios dos centros de maiores, resultados que esperamos, por suposto, seguir mantendo. O mesmo, esperamos que ocorra o máis pronto posible cas as galegas e galegos maiores de 80 anos, grupo nos, no que temos vacinado, como xa decía, o 92,5% da poboación. Ademais, eh, vamos a utilizar 35.000 doses de Moderna para comenzar a vacinar o grupo 7 da Estrategia Nacional de Vacinación, que só so, que é o das personas con alto risco. Faremoslo paralelamente ao grupo de 70 79, tal como refleja a estrategia. Deste xeito, vacinaremos fundamentalmente nos hospitales aos pacientes que están en diálisis, xa se empezou eh, onte mesmo con algún caso e xa se está a facer esa vacinación, e tamén cos eh, usuarios dos hospitales de día. de janssen como saben ustedes también está previsto que recibamos ocho quinientas dosis mañana que vamos a destinar inicialmente a vacinarnos domicilios aguardando que las cifras de nuevos contagios disminuyan paulatinamente debemos pensar en la atención eh, de los pacientes que se tengan superada a infección. Como adiantei na miña anterior comparecencia, creamos as unidades pós-COVID para poder ofrecerlle a esos 114.168 galegos que teñen superado a enfermidade, unha atención específica respecto ás secuelas que lle deixou o virus. Se está aprobado o seu plan funcional está están constituídas cos coordinadores designados nas sete áreas sanitarias, o seguinte paso é poñelas en contacto con todos os galegos e galegas que pasaron o COVID e que non estuvieron hospitalizados, porque os hospitalizados normalmente se están contactados coas unidades. Por iso, en primeiro lugar, esta semana levarase a cabo unha formación telemática para os profesionais de atención primaria, e que estará disponible despois en diferido a través da canle de Youtube da, da AFIS, que se centrará no funcionamento das unidades e tamén respecto do cuestionario que se lles vai remitir a todos os pacientes en relación ás súas secuelas. Yeah. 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 Yeah.